dark, but my love is a lantern shining up like coins in a fountain. Hope is a tree sitting on a mountain where the grass don't grow. O meu traballo consiste en potenciar a creatividade e a artesanía. Eu levo como 40 anos traballando nesto, entonces o que quero pois é mostralo, pero para que sea útil, porque ti cando faz un traballo e se eres un artesano, porque arte é sano, é de arte é sano, pois o faz para que sea útil. Útil de que maneira? Pois pode ser en cuencos para facer unha saladera, pode ser un mural de cerámica para potenciar unha parede, enchela de alegría, pode ser hasta unha rúa cun mural recordando unha época cultural, é unha época que a nos beneficiou de unha maneira humana, porque, por exemplo, o caso do Cine Victoria, pois, para nós foi un recuncho onde podíamos aprender algo de cultura despois de tanto traballo, de tanta dureza de traballo. Pois o que, por exemplo, o mural do Outeiro ten ali unha señora que está pelando unhas patatas que nadie sabe, foi a señora que lle estaba vendendo o leite e que estaba distribuindo o leite polas casas de Silleda. O leite, na miña época de neno, era a vitamina principal. Entonces, pois, de alguna maneira, había que representar aquela muller. O sea, depois empezamos a falar do pan, mural potenciando o pan. Non está potenciando o pan ese mural está potenciando a panadería Aguirre, sobre todo. E por que está potenciando a panadería Aguirre? Está potenciando a panadería Aguirre porque a señora Carme de Aguirre era capaz de abrir as portas a calquera hora, a calquera vecino, para facer unha rosca, para facer unha tarta. Eu sempre lle estarei agradecido a señora Carme de Aguirre por ver que miña nai, que miña tía, que miña abuela, que non sei quen, que non sei canto, iban ali a facer unha tarta e ela lles abría as portas. Eso é importante. O importante non é o arte, o importante é a artesanía. Por qué? Porque é arte e máis é sano. E por que é sano? Porque busca que sea útil. O arte, útil, que represente cariño, que represente compañerismo, que represente algo para facer, que sirva para algo. Eso é o arte, para min, o artesanía. Por eso eu prefiro ser un artesano e non ser un artista. O importante da artesanía é que sea humilde, que crea no pobo e que sea útil para o benestar de todos. Con que materiais traballo? Pois traballo sobre todo coa cerámica e co vidro. O vidro ten unha dificultad diferente a traballar ca cerámica. Como me movo? Móveme cas inquietudes da cultura galega, sempre me movo a través dai. O sea, penso en, eu que sei, sobre todo, para min, máis importante está nos petróglifos. Por qué? Bueno, porque sei que teñen unha dimensión diferente e que ao mesmo tempo están distribuindo ou facendo unha mensaxe para decir que temos isto na nosa terra e que o temos que conocer. Entonces, pois, unha parte é iso. Outra parte tamén é que son, pois, eu creo que se lle pode quitar un xogo no sentido da decoración e da estética tan interesante que vamos, a mí me produce unha satisfacción mirar por eles. Para mí os petróglifos son arte puro. E creo que lle teño que dar o meu agradecimento aos antepasados de fai 4.000 e 3.000 anos por eso, porque me están dicindo que o que podo facer é bonito gracias a eles. As garras nunca foron boas, nin para os bons, nin para os malos. As garras o único que producen é tristeza, dolor, sangre.
enfermedades. Entonces, si nós, os que temos a suerte de non vivir nelas, non nos manifestamos en contra, de alguna maneira, estamos sendo cómplices de que existe. Eu creo que calquera persona ten que estar en contra das guerras. O único que promoven as guerras é un negocio para os que teñen os armamentos, para os que teñen as fincas de petróleo, todo eso. Bueno, non me quero meter aí, sabe, quero chegar tan fondo. Simplemente decir non á guerra, porque produce violencia, é porque a violencia produce agresividade, é porque a agresividade non a quere o ser humano. O ser humano que quere vivir feliz, con cariño, con amor. 26 de xuño do 83. Aí empezou a Romería o Rapaz. Empezou como que era un aburrimiento silleda, que non había nada que facer. Entón busquei uns cuantos rapaces, como vos vou a buscar a vos, ora para facer o de a fogata de San Xoán, para buscarlle unha alternativa a isto que está morto. Entón vamos a facer unha actividade onde vamos a traballar todos e cada un vai a aportar a súa propia historia. A Romería do Rapaz estábamos todos. Ti agora colles e miras o vídeo da primeira parte da Romería do Rapaz e miras o vídeo da segunda parte e ves que aí hai algo que está funcionando moi mal. O sea, como eu iba cos rapaces, ou eu, a Lucía, bueno, máis xente, íbamos cos rapaces de excursión a Euro Disney, íbamos cantando porque los queríamos e ellos nos querían a nosotros, íbamos a seguir luchando, íbamos a seguir pasándolo bien. Non, é solo non ves. Por fin, desde o Castro de Toriz se divisa a Posta do Sol, porque a Posta do Sol do Castro de Toriz é única. Todo o mundo fala da Posta do Sol da Guardia, todo o mundo falta da Posta do Sol en Cádiz, en unha zona e tal. Eu estuve en moitas postas de sol. De feito, eu botei 3 anos pintando postas de sol. Pero como do Castro de Toriz nunca vi ninguna. A de outubro, a de outubro é diferente, porque a de outubro se mezcla os tonos, os dibuxos, e se mezclan ca montaña, e se mezclan cas nubes, e se transmiten un mogollón de colores e de formas, que si pestañeas os ollos, algunhas veces ves que é única. Entonces, temos unha posta de sol bonita, pois vamos a potenciala, non? Non vamos a deixar medrar aí 4 eucaliptos que non valen absolutamente para nada, tapándoa, que foi o que se fixo aquí. Fai 40 anos, no Castro de Toriz, eu iba ali, estaba todo cheo, pero as pedras víanse por arriba. Entón, a min encantaba mirar o Castro de Toriz. Entón, eu tiña unha especie de comediscos que me gustaba moito, Emilio Cao, daquelas. Entón, eu escoitaba Emilio Cao en riba da peñada do Castro de Toriz e sentíame, polo menos xa que a miña amada non me quería, polo menos sentíame libre ca música. O caso é que despois, ao cabo de 30 anos, chega a miña muller, Lucía Ares Fondevila, la perla de Silleda. E non sei que estuvo cortando ali para entrar no Castro de Toriz, naquele sitio onde nós habíamos ido algunhas veces, e cortou e dixo, non se dá entrada, Toño. Temos que intentar entrar ali. Entonces levou a Xulio Carballo. Entón foron os dos, intentaron entrar e tampouco dieron. Entón, claro, chaman a Toño, o tolo, da colina, o loco da colina. Ese que entra, ainda que sea a cabezazos contra os dos. Entón, eu entrei, pero non cago en diola, si entrei. Sangraba a cabeza entrando, pero entrei. Entón, unha vez que entrei, caí co chimpín, non sei que, non sei canto, empecé a abrir tal, empecé a tal e cual, chega Luis Alberto. Pa ti estás tolo, pa ti estás tolo, pago eu. Chamei a que veña con máquina e ceríxate, hostis. Entón, a cabeza sangrando, me dixo, bueno, pues, pagaller. Entón, Luis Alberto pagou e chegou o Casadiño. Dixo, quieto Casadiño, porque Casadiño era moito máis tolo que eu. Casadiño cortaba, pero ni miraba para as pedras, ni miraba para o Castro, ni miraba para nada. Dice, quieto, vai cortando despacio.
Entonces empezamos a cortar e a limpiar todo. Cando vimos aquelo un pouco limpio, só vimos eucaliptos. Tapaban o horizonte, tapaban a luz, tapaban a claridade, tapaban a vida. Eu teño que conseguir que se corten estes eucaliptos. Empezo a falar cos propietarios. Empecé a falar cos propietarios, por favor. Deixádeme cortar os eucaliptos e deixade que se vexa o sol outra vez. Neste castro, porque sempre se veu cando vivían aquí, era un pobo pequeno daquelas que era o que había, pero era un pobo, e que vía o sol, que vía. Entonces, todos me dixeron que sí. Bueno, pois tes o noso permiso, entonces firmaronme todos en un papel. E todos empezamos a cortar os eucaliptos. Houve un momento en que conseguín que para cortar, que despois para queimar o que eran as follas e todo eso, conseguín que viñeran os de medio rural. Entón, viñeran, ali, mira, escolleron un soplete e prenderon de lume unha rama. Entonces de repente sentí como unha bomba. Que pasou aquí? Dixo, isto é eucalipto. Isto é o que ocasiona eucalipto nun incendio. Pero aparte deso, por fin, hai un banco que pon ali, por fin se divisa o sol dende o castro de Toiriz. Hai unha hora, o día de velo. Hai miñariña dos castros nunca tan limpate ben. Eso tamén. Hai outro que o deixo unha señora moi maior, cando chegou ali e veu limpio aquelo. Por qué? Porque é un sitio moi emblemático.